Esta mañá en Onda Cero está connosco a doutora en Física e catedrática de Óptica e, sobre todo, candidata á reitoría da Universidade de Santiago, doña Maite Flores Arias. Maite, moi bons días. Moi bons días. Como está vostede? Pois estamos moi ben, con enerxía e con moito ímpetu para afrontar esta última semana. Bueno, Maite, como está levando esta campaña electoral, como está levando este proceso electoral que vai concluir con unha nova destacada en Compostela que por primeira vez na historia a Universidade de Santiago terá unha reitora? Efectivamente, por primeira vez somos 4 candidatas, todas elas con moita valía, que nos estamos enfrentando de algún xeito pois a ese reto que é capitanear a universidade, non? Preguntabas por como estou levando, pois realmente con moita enerxía e de menos a máis estamos gañando cada vez máis posición, tanto en redes como cada vez máis xente que se achega a nós. Estas semanas estamos facendo visitas a todos os centros, facultades, centros de investigación e demais, e cada vez máis xente se vai achegando a nós e contribuindo a nosa campaña realmente, non? Maite, que lle fixo a vostede tomar este paso, tomar esta decisión de presentarse á reitoría da Universidade de Santiago? Despois de aproximadamente algo máis de 2 anos traballando ca xente, falando cos diferentes estamentos da universidade, tanto o persoal de administración como o profesorado, o estudantado tamén, e vendo que a universidade non avanzaba cara onde pensábamos que tiña que facelo, pois a xente que traballaba comigo, que somos un grupo moi amplo de xente representando todas as facultades, tamén porque me coñecía de outras formas de traballar e demais, pois decidiu empuxarme un pouco a ir cada reitoría, non? Desde logo non vou para colgarme ningunha medalla persoal, senón que vou por un compromiso institucional e porque penso que a nosa universidade é unha universidade con moita valía e temos que facela ver e facela posicionarse onde se merece. Como ve actualmente a universidade? Que proporía vostede dende a reitoría para, mellorar a nosa universidade? Digo nosa porque os composteláns a consideramos a nosa universidade. Eu tamén como exalumno tanto da universidade considero a miña universidade, pero que ve vostede de marxe de mellora ou cal serían as súas primeiras decisións como reitora? Pois marxe de mellora hai moita realmente. Se lle preguntamos ao cidadá de a pé como ve a universidade agora, pois dirá que ve unha universidade moi afastada da sociedade, moi afastada da vida do que se precisa no día a día, unha universidade incluso algunha xente di medieval, non? Entón, realmente temos que ser quen de anticiparnos á sociedade, ser quen de ser nós o que movemos o país e non sempre ir ao rebufo da sociedade, non? Temos que ter un compromiso para o noso estudantado, tamén para facer que de algún xeito non somente pase pola universidade para aprender certos conceptos, senón que faga un pouco o seu desenvolvemento vital. Temos que prover de vida deportiva, vida cultural, tamén de atención á saúde, porque desafortunadamente nestes momentos o noso estudantado está bastante afectado psicolóxicamente e temos que responder. E, por suposto, temos que tender e abrir lazos para cada cidade, para que o tecido empresarial tamén non temos que estar traballando para eles, pero sí conectados con eles. Entón, temos que facilitar a saída do noso estudantado cara a posicións de talento. Maite, dende logo que a relación da Universidade de Santiago coa cidade de Santiago é fundamental, porque Compostela e a Universidade de Compostela están moi ben sellados. Sempre pongo o mesmo exemplo, ainda que hai moitísimos máis, pero, por exemplo, a residencia, o Campus Sur, que forma parte do que a esencia dos propios compostelans. Como ve vostede a relación entre a Universidade e Compostela? A relación entre a universidade e a cidade é vital. Nós, pois, crecimos, eu son de Santiago de sempre, crecimos nos ámbitos e na contorna da universidade. Realmente somos unha cidade universitaria, non o podemos esquecer. E a universidade contribúe á cidade. Temos que ser quen de mostrar á cidade a nosa valía, abrir as nosas portas á cidade, e a cidade tamén ten que se dar conta de algún xeito do que lle aporta a universidade, non? Pois hai moitas cousas que podemos colaborar, podemos contribuir. Non ten sentido, por exemplo, que teñamos un auditorio que é unha infraestructura da universidade pechado dende hai anos, cando poderíamos facer unha oferta cultural conxunta, xunto co Concello, e poderíamos apostar porque, xa como ben dís que estamos moi integrados dentro da cidade, podamos tamén ofertar á cidade unha oferta cultural dentro da universidade, de forma conxunta. Como ve neste momento a situación actual da institución?
Pois neste momento temos carencias, moitas carencias, temos desafección, non conseguimos que o noso estudantado, nin o noso profesorado, nin o noso persoal de administración teña ese sentido de orgullo, realmente sentido de pertenza á universidade, non? Entón, eso temos que melloralo, traballando no día a día, facendo mellorar moitas das cousas e, por suposto, tentando aportar como equipo de goberno para que todo o persoal poda facer o que ten que facer. Non temos implementado, por exemplo, na transformación digital, que hoxe en día é unha realidade que veu para quedarse, a inteligencia artificial. Non temos implementada nada de inteligencia artificial dentro da nosa universidade. Non damos formación, primeiro, ao profesorado, tampouco ao persoal administrativo, nen ao estudantado. Porque, aínda que pensemos que o estudantado chega á universidade sabendo moitas cousas digitais e que ten moito control dos medios digitais, que é certo, ten que facer un bo uso. E a implementación da inteligencia artificial hai que facela tamén, decimos nós, queremos unha universidade que sexa digital, pero tamén humana. En este momento a Universidade de Santiago está en pleno proceso de elección de reitor, porque, bueno, destes últimos anos, Maite, que vota vostede en falla, que vota vostede de menos que a Universidade de Santiago non foi quen de acadar? É dicir, cal serían esas principales eivas que ten neste momento a Universidade Compostelana? Temos moitas. Na parte da investigación non fomos quen de acompañar e facer ver que a investigación é un ben real que é o que vai mover a sociedade. Démonos conta quizáis no momento do COVID, se lembras cando a vacuna se desenvolveu rapidamente precisamente porque había estudos de investigación básica que estaba facendo unha vacuna precisamente para tratar o cancro e se puso a facer unha modificación para COVID. Entón, nese momento vimos a importancia da investigación. Nestes momentos non se apostou pola investigación. Os investigadores, todos nós que facemos investigación, sentimos de algún xeito que toda a burocracia que nos aplasta, todo o traballo que temos que facer engadido é como se non aportase nada á investigación. No tema da docencia, temos que actualizar as nosas titulacións, temos que facer un pouco a internacionalización, é dicir, abrirnos e ver tender os lazos a outras universidades, non só europeas, tamén do outro lado, tanto hispanoamericanas como norteamericanas, e traballar conxuntamente. Se isto xa o estamos facendo a título individual, cada un dos IPs, cos nosos proxectos internacionais e europeos, porque, por sorte, temos moi bons investigadores e traballadores dentro da universidade, temos que, como universidade, apostar por isto, non? En canto ao estudantado, pois facer tamén contribución para a súa vida, para que realicen a súa vida, habilitar espazos onde poidan eles convivir e poidan facerse pois realmente madurar como persoas, non? Esa vida universitaria creo que todos recordamos o noso paso pola universidade como un bo valor. Maite, a todas as candidatas lles estamos preguntando acerca de unha facultade que nestes últimos tempos estamos todos moi pendentes do seu presente e sobre todo do seu futuro. Estamos falando da Facultade de Medicina. Como ve vostede precisamente todo este proceso que nos está levando a unha descentralización de os estudos de medicina? Como ve vostede a facultade? Bueno, eu xa me manifestei todo o tempo dende o inicio deste proceso. Cando foi a segregación, decidiuse que cada unha das universidades íamos ter unha facultade propia. Nos tiñamos Medicina, Coruña tiña Arquitectura e Vigo tiña Teleco, non? Neste momento que se fixo foi poñer sobre a mesa unha das facultades que é unha facultade nosa, a Facultade de Medicina. Está claro que o escenario agora xa mudou porque a Xunta de Facultade pois aprobou que se adiantase un pouco e se avanzase no tema de descentralización, pero que teño moi claro é que nós como institución, a USC, a nosa universidade, ten que ser quen lidere este proceso. Non pode ser un proceso nos que só perdamos nós. Entón, todavía isto está por adiantar. Temos agora xa constituída a comisión, que se constituiu fai pouco, para iniciar o proceso. Temos que facelo ben, garantindo, por suposto, a calidade e sendo responsables tamén cos investimentos cara onde se fan. En calquera caso, temos que evitar que haxa 3 facultades. Maite, tamén estou preguntando a todas as candidatas acerca da Universidade de Santiago, que tamén ten outro campus, en Lugo. Como ve vostede, como ve Maite Flores o campus lucense? Pois o campus lucense transmiten eles de todas as escoitas e diálogos activos que estivemos tendo cas diferentes persoas que se sinten como unha sucursal de Santiago, non? Entón, temos que conseguir
que eles volvan ter o seu protagonismo. Isto faise simplemente traballando. No noso programa electoral temos unha parte moi definida e moito máis ampla que o resto para o campus de Lugo, precisamente porque é un campus con unhas titulacións moi particulares que atenden o seu territorio. Entón, levaremos un vicerreitor de Lugo para que administre de alguna forma as inquedanzas que teñen en Lugo, as problemáticas que teñen en Lugo, un estudante que agora se matricula na Universidade de Santiago no campus de Compostela ten uns dereitos e unhas accesos que non ten en Lugo. Temos que mermar estas diferencias, temos compromiso real con Lugo. Maite, como está vendo todo este proceso electoral, que experiencia persoal e tamén, me imagino, profesional está levando? Pois a experiencia ata o momento é realmente satisfactoria. Eu ainda falaba outro día, é certo que teño unha grande capacidade de traballo, sabes que levei todas as probas de selectividade durante varios anos, e esos son meses de traballo de moitas horas, de dormir poucas horas. Isto pois, é un reto máis, gústame os retos, afrontalos. Sempre me buscar solucións para os problemas e non buscar problemas para cada unha das solucións. Estou convencida de que todavía temos un sustrato que nos permitirá traballar ben, con obxectivos claros e con execucións tamén moi definidas, é dicir, actuacións definidas para conseguir esos obxectivos, que nos permitirá facer unha modernización da universidade que é o que agora mesmo está a sentir máis a cidadanía, non? Que estamos moi alonxados do que é o mundo da AP. Isto dentro do punto de vista personal, me asiento tamén profesional, non? Sí. Sí, por suposto, profesional tamén, o sea, profesional, pois, ser quen de encabezar, levar adiante unha institución como a nosa, que é moi heteroxénea, moi rica por eso mesmo, e ser capaz de resolver os problemas e facer que alguén te recorde precisamente por ter contribuído positivamente a posicionar a universidade. Bueno, pois o proceso electoral xa está en marcha, pois será a primeira vez que Santiago de Compostela a Universidade conte cunha reitora, menuda responsabilidade, non? Sí, esta que estamos falando agora e que ata me alegra que teña máis impacto precisamente por ser unha muller, pois precisamente eu penso que as mulleres que estamos aí o estamos porque o valemos, é dicir, non temos que demostrar que valemos máis, penso que todas somos boas profesionais e calquera das miñas colegas que estamos candidatándonos a isto temos unha solvencia máis que contrastada. Xa para concluir, que sensacións está tendo? Sensacións moi satisfactorias. Decíaxe ao principio que realmente afronta cada día con máis ilusión. Vemos que vamos de menos a máis, tanto en achegarnos ao personal, vemos que vamos cada vez convencendo máis. Nas nosas visitas aos centros están sendo moi productivas. A xente nos manda mensaxes, centos de mensaxes despois dicindo realmente creo que ese é o modelo polo que temos que apostar. Vos sodes claramente o cambio. Pois Maite Flores, candidata á reitoría da Universidade de Santiago de Compostela, desexámoslle moitísima sorte neste proceso electoral. Moitísimas gracias por vir a Onda Cero para presentarnos o seu proxecto, a súa candidatura. Moitísimas gracias a vos por darnos a oportunidade.